Pero está por desmontar. Fresca. Ahora se entra calor. Ahora está por gorro, xa, Échale. Porque cuando No te puedo. evolucionemos todos,
O último foi o que non te dou. Non, vi un tío, porque eu... Ella salió con bonito, cuando... Sí, no verano. Choco, giro, choco, tiro... Te disculpa, pero se me detuvo. Ya. No. Aquí yo tiraba. Aló. Sí, Vamos a dar. Bueno, pues vamos a dar comezo a este pleno ordinario. É o que correspondía ao mes de agosto, pero bueno, nos metí aí nunha fecha complicada no tema de vacacións e demais, pois decidimos entre os tres grupos pois que o celebremos hoxe, día 31, con 3 puntos na orden do día. O primeiro dos puntos é a aprobación se procede da acta da sesión extraordinaria do 6 de xuño de 2024. Non sei se hai algunha observación, algún comentario que formular. Aprobámosla por unanimidade. Entón pasamos ao punto número 2, que é o expediente 9/2024. A aprobación se procede da conta xeral do orzamento municipal correspondente ao exercicio 2023. Hai un ditamen da Comisión Informativa de Economía, Facenda Especial de Contas de día... Aquí ya tivemos... Vamos lá, en maio. En maio, Sí, sí, o 30... Os xoves de maio. Os xoves... Para que di o seguinte: a cumprir co disposto no artigo 213 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por o que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, logo de examinar a documentación correspondente a este asunto, e confrontar a conta xeral co orzamento ao que este se refire cos acordos de modificación de estado de gastos, coa liquidación do orzamento, coas órdenes de pagamento e ingresos, cos seus justificantes, que constan na contabilidade municipal, captadas que é o referido a final de conta do exercicio, a Comisión Especial de Contas en exercicio das atribucións que a legislación sobre o régimen local lle atribuye nesta materia por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey e BNG que reservan o seu voto ao pleno, acorda suscribir este informe entendendo procedente a aprobación da citada conta, por o que previa exposición público pleno do Concello acordar restimo pertinente. De acordo? Eu absteño má votación. Abstención por parte de veciños. Abstención. A ustedes? 7 a favor, 3 abstencións. Gracias. 4. Ai, perdón. De acordo, pasamos entón ao punto, bueno, antes non sei se hai algunha moción de urxencia por parte dos grupos, non hai nada. Pasamos entón xa ao que é control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno, punto número 3. Estamos, Alberto. Solicito que se lle poña a señalización de paso de peso a esta ponte de aquí que está pegada ao Concello,
outra é sinal de altura, de límite de altura, a ponte que está, bueno, que cruza o paso da Estrada Nacional 525. Que, bueno, días atrás houve un pequeno percance con camión, e se temos señalizado mellor. Tamén solicito, bueno, que se arranxe a varanda que está na baixada do lado da farmacia, e que se retiren as vallas que están no chan, que están todas estragadas. Sigo solicitando que se tomen medidas para regular o aparcamento na zona do campo, sobre todo na parte da curva, que é un auténtico perigo estacionar aí. Solicito tamén que... Para aparcar aquí no campo. Sí. E que da maneira que están os coches aparcados, ven o autobús e ven outro coche e non se colle. E algún día vai pasar alguna desgracia. Porque a xente ven camiñando alrededor da curva e o coche non ve o peón. Despois tamén solicito que se fagan limpezas dos alcantarillados, dado que casi a parte deles están cheos de terra. Por último, preguntar que está a pasar co tema do servicio de recollida de lixo, que parece ser que os traballadores están facendo unha pequena folga ás agachadas. E por a miña parte nada máis. Bueno, pois tomo nota de todas esas solicitudes. Con relación ao servicio de recollida de lixo, bueno, pois sí, estamos tendo problemas, é un servicio mancomunado, estamos tendo problemas con ese servicio, non? Estamos baraxando diferentes opcións, estamos incluso baraxando a posibilidade de prestalo nós directamente desde a propia mancomunidade. Lóxicamente será con a axuda da Deputación e da Xunta de Galicia, que nos teñen que axudar no que é sobre todo na adquisición de vehículos, porque son vehículos caros e temos que contar con esta axuda, non? Senón non poderíamos nós directamente prestar este servicio, non? E despois está, pois eso, seguir contando cunha empresa, cunha concesionaria, pero nunhas boas condicións, non nas condicións que o está prestando actualmente, non? Había varios problemas, o tema dos traballadores témolo parcialmente, entendo que o temos parcialmente solucionado, chegamos recientemente a un acordo con eles onde se lle fixo un pequeno incremento das súas retribucións, porque sí que é certo que estaban cobrando moi pouco, incluso por debaixo do salario mínimo interprofesional, e, bueno, pois aí, pois sí que fixamos entre todos, entre a empresa, nós, os propios traballadores, fixamos todos un esfuerzo, todos cedemos algo, non? E, bueno, eu creo que ese tema, en principio, está solucionado, que a idea de en setiembre, outubro, volvelo retomar, para ver se podemos seguir incrementando as súas retribucións, non? Ese era o principal problema que había, non? Porque o que te dis, non? Había unha especie de huelga de cerdo aí enmascarada, non? Despois, a empresa tiña problemas tamén cos vehículos, agora, pois, a empresa pois tamén o ten medio solucionado. Que pasa? Que tamén hai que dicir unha cousa, o que estábamos pagando por a basura, pois é unha cantidade moi baixa do que se está pagando, pois do que se paga se o temos na Diputación, ou se o tuéramos externalizado, como o temos que ter externalizado, estamos pagando, estános salindo a basura sobre 40-44 euros por habitante, cando estamos falando que na Diputación ven salindo sobre entre 60-65 euros por habitante. Con lo cual, claro, se nos sale con ese precio, pois o servicio mérmase, non? Eso está claro, non? O bueno, bonito e barato non existe, non? O sea, aquí ou se paga, se incrementa o precio do coste da basura, ou se non, pois temos o servicio que temos, non? Entonces, bueno, todos eses problemas estamos intentando encauzalos, tamén dentro da propia mancomunidade. O que se fora Verín, para nós, do Servicio de Recollida de Basura, tamén nos planteou un problema grave, non? Porque está claro que para as empresas importantes, non? Como FCC ou outras que hai para aí de Urbaser,
ou outras empresas de recollida de basura, non é o mismo ter unha mancomunidade con cerca de 24.000 habitantes, con Verín incluído, donde ten a basura de Verín ten músculo e carne, ten hueso, ten todo, non? Sin embargo, a nosa basura, o resto de concellos, pois ten máis hueso que músculo e carne, non? Porque hai que facer moito recorrido, hai que facer moitos kilómetros, ter moito gasto de gasoil e de vehículos, e a basura que recolles pois é moi pouca basura, pois eso, ayuntamientos como Lázaro, como Castelo do Val, como Vilar de Bos, fan moitísimos kilómetros, entón esas empresas, esos concellos non lles interesa, non? Entón, claro, que se marchara a Verín, pois para nós foi un pau importante para manter, non? Ainda así, bueno, quedamos 6 concellos, somos sobre 10.000 habitantes, e, bueno, estamos baraxando esas diferentes posibilidades. Hai a opción tamén de irse para a Diputación, pero iso tamén incrementa o coste da basura, non? Entón, agora sí que xa máis ou menos temos reducidas as opcións a ou prestalo nos directamente ou prestalo con unha empresa, pero nunhas condicións aceptables, non? A todo isto, que se xuntou? Bueno, pois xúntase que nestas épocas de verán, onde hai moita población en Galicia, moito turista, moito visitante, bueno, pois sempre temos un problema cos contenedores que manda Sogama. Sempre temos problemas cos contenedores, non? Habitualmente mandan uns 3 contenedores e a día de hoxe están nos mandando un contenedor, con lo cual a basura acumúlasenos na nave e acumúlase nos camións. Os camións non poden salir se non bazan na planta, con lo cual é un pouco a pescadilla que se morde a cola. A todo isto tamén, sin que o problema acentuouse debido a que descarrilou un tren de contenedores de Sogama chegando a Cerceda. Tamén tuvemos a mala suerte que fai de días descarrila un tren de contenedores. Con lo cual, xuntáronse todos esos elementos. Sí que é certo que a problemática que hai estes días é fundamentalmente debido a esa falta de contenedores que non manda Sogama, non? E a ver, quedaron en que a partir de hoxe que o iban solucionar, pero estamos a espera. Vale. E, bueno, é toda a información que che podo dar. Bueno, eu quería añadir algo máis, porque claro, se non se pode recoller a basura con a regularidade que se debe, pois, ao mellor, en algúns puntos, eu vixo ali, por exemplo, en Flariz, por un contenedor máis, porque senón, eso desbordase de mala maneira. Pero o problema tampouco é o problema dos contenedores, non? Eu creo que o que sí que hai que incrementar é as frecuencias da recollida, non? Ao mellor no Brao, que fan unha recollida de 2 veces por semana, e si nos pueblos máis grandes, non? Pois ao mellor no Brao teñen que ir 3 ou 4 veces. Teñen que ir 3 ou 4 veces. Máis dunha semana sen recoller. Que pasa? E despois, eu aí sindo, non estou tanto de acordo contigo no dos contenedores, porque temos contenedores esparcidos por todo o concello e temos exceso de contenedores. Eu creo que temos exceso de contenedores. A xente temos mal acostumbrada, non? A xente quere ter o contenedor en inverno ao lado da casa e no Brao que este a 200 metros para que non lle cheire, sabes? Entón, ao mellor o que temos é que pensar entre todos, pois ao mellor uns puntos en cada pueblo de recollida. 2 ou 3 puntos ou 4 puntos, non, pero o que non pode ser é estes contenedores que están ciscaos. O mellor a experiencia, o que fixeron en Verín, dos puntos limpos estes así, onde están concentrados os contenedores, pois ao mellor é unha boa solución, non? Pero eu non son tan partidario de meter máis contenedores, non? Porque iso... Imaginar, porque, a ver, a xente bota, sí. Depois, bueno, os reis non andan marcando moito carros soltos, pero... Sí, acaban preparando todo, acaban... E despois, ainda encima, hai outro problema maiores, que no Brao, o incremento da xente que ven da fora, que con todos, chegan e veñen ás casas que pensan que claro, que os contenedores son puntos limpos. Entón, botan de todo nos contenedores, joder, o sea que é unha cousa sin sentido, non? Entón, bueno, eso tamén é un pouco de concienciación, temos que facer máis campañas de concienciación e de... Porque sí que efectivamente. Eles saben. Pois habrá que empezar a multar. Claro. Sí, eso puedo estar de acordo que é verdad que a veces... Tamén é importante tamén outra cosa aquí. Porque, claro, como se pasan varios días, os contenedores cheiran bastante. Sí. De vez en cuando pasar un
O lavado, Un sí, lavado, bueno, porque si no- dentro do contrato tamén está previsto Sí. 2 ou 3 lavados ao ano, pero despois a Pero que iban a empresa empezar agora a limpialos. Claro, que no inverno non se nota porque non hai problema. Despois Hai os un- contenedores, hai moito contenedor roto, os traballadores, como falamos antes, estaban enfadados, cabreados, normal, xa non fan un bo uso do manexo dos contenedores, bueno, pois eu que sei, é un pouco todo un círculo vicioso que fai que o servicio pois, sea malo, sí, hai que reconocer que o servicio pois, hasta ahora é malo. Ahora tamén hai que dicir o outro, non? Que o que pagamos pois, tamén é unha cantidad ridícula, vendo que se está vendo por aí noutros concellos ou mancomunidades. Quería solicitar tamén que se arreglara un bache que hai ali na pista que vai de Fraiza a carretera de Medeiros, onde está o bar, a altura do soladero, que hai ali un socavón que xa está nas pedras. O bache de... Vai a pista que vai desde o bar de Flariz hasta a carretera de Medeiros. sí. Que ali frente ao soladero hai un bache, sí. cacho ali. E despois, non sei se foi olvido, casualidade, limpiaron os freitos da calle, menos na miña calle. Non sei por que pasou aí, pero eu non quero pensar mal, non me gusta pensar mal, pero digo, casualidade que deixaron na miña calle sin limpiar. Todo demais, pero bueno, eu creo que... Foi casualidade. No, vamos a ver, quero pensar que foi casualidade ou foi... Non penses mal, vamos a ver, sí. Non quero pensar mal tampouco. Isto tamén é outra cousa que eu teño insistido moito a Rosa, o tema da limpieza dos pueblos. Temos os medios que temos. A xente está contratada o tempo que está contratada. Non nos dá tempo, que se mentaliza a xente, que non nos dá tempo de limpiar en cada pueblo hasta o último recuncho. Eu teño insistido moito en que cada pueblo que hai que limpiar, pois eso son as zonas máis visibles, as entradas, as salidas dos pueblos. Esas sí que, olla, hai nas que ter en boas condicións, os cruces, cousas así. Ahora, limpiar hasta o último recuncho de cada pueblo é que non damos, é que é imposible. O sea, temos 6 personas durante 6 meses facendo ese traballo de limpieza. E festa aquí, festa lá. É que non hai maneira de programar esa limpieza. Que máis quixéramos nós que en cada pueblo limpiar todo completo, non? Era imposible, non o vexas como que... No, por supuesto que non, porque... Eran 5 minutos, Vamos. 5 minutos. Todo o pueblo limpiaron todo menos a túa calle. Se empezaron, Extrañame no principio, limpiaron ali un pouco, e despois hasta arriba, hasta a fonte, quedou todo sin limpiar. Claro. Sí, pode falar Na carretera, Rosa onde que... pensaron de vivo. Eu dixenlle o que dixo o alcalde. No principio empezaron onte a limpiar o Medeiros que non se fora a nada. Que era solamente donde había festas. Mandamos a Madalena a primeira vez, a primeira festa, donde se fai a procesión, o parque infantil, ya foi por onde a iglesia, evidentemente. E claro, a xente empeza a reclamar, e dixenho o rapaz recalcándolle que vamos de segunda, que agora só pode dar, porque non damos. A Medeiros foron a hora que o día 6 hai festa. Entón, deixaron calles en todos os pueblos. Non podía quedar só o Prepa, non te preocupes, que van de volta. Non foron a Villaza ainda, non fomos este veciños que o día 7 teñen que ir. Sí, porque vamos facendo en función das festas En función que das hai en festas. diferentes A pueblos veces, e demais. igual, entón vamos nese orden. Pero nada, non pensei normal porque aí non hai ninguna maldade. Ninguna, Non quero pensar mal tampouco, No. non tiño por qué. O da calle tamén quedou da miña cando foron outra vez. A calidad... Pero, empezaron ali un pouco ao principio, ali onde na entrada da calle, limpiaron ali un pouco, e despois fixaron outro tramo e limpiaron da fonte. Mira, mandei ao alcalde se te unha foto, porque me mandou da calidad. E mandei en frente da miña casa, que eu paso por unha calle estreita, a mí dame o coche. No meu lado non que limpio, pero no outro, dame a salvar o coche. É un ano complicado. Bueno, sí, moita xente. Nada máis. Bueno, máis, Carmen? Bueno, que rocen as cunetas da estrada de Flariza Madalena e, bueno, reparar os bancos que hai aí no campo da festa de Alvareiros, que está algún roto. E logo, bueno, que se manteña a franxa esta de 50 metros ao redor das casas, que se garantice un pouco de cara aos incendios. E, bueno, que se revise isto das bocas de rego, que xa propuxemos tantas veces.
Vale, pois tomo nota, vale. Mais, Javier? Por enésima vez a baranda en Mixós. Será a segunda vez que can, cualquier día vai ser máis grave do que xa foi. A baranda de Mixós están para facer estes días están mellores. O mesmo pasa neste veciño diante da igrexa, que hai algo parecido. E despois, a limpeza dos pueblos, eu creo que nos habíamos proposto unha vez, a mellor xa se me vai olvidando, que se firmaran convenios cas asociacións de Xuntas dos pueblos, e que lle sería, penso que máis sencillo o Concello e os pueblos telos limpios. E se podería facer que se encargara a Xunta do pueblo da limpeza e que o Concello o funcionara. E sería unha boa solución porque o limpiarían eles, se encargarían eles de limpiarlo, e non habría tantos problemas e andar vindo un día para outro, porque si é certo que se pode ir priorizando por zonas, pero ao final o que se termina facendo tamén é perder o tempo no camiño. No, o camiño non se perde o tempo, Entonces, pasa que... desa maneira, chegando a acordos cas xuntas dos pueblos, cas asociacións de veciños. Javier, discúlpame, pero eu creo que en eso, pues, efectividade, ao mellor, mira, ao mellor si que hai algún pueblo como é Flariz, que eso sí que é un pueblo colaborador, que eles, bueno, ainda tocan a Concello para limpiar o pueblo, pero eu creo que é o único pueblo, é o único pueblo que o fai. Os veciños tenlle pagado a unha persoa por limpiar. Entonces, sería unha das solucións. Digo a nivel manual, que non falo... Eu non o vexo, oye, valorámoslo, vémoslo, pero eu creo que despois a realidade é totalmente contraria. Non, os dos pueblos pensan que o Concello está para facerlle, para limpiarlle todo. Temos que limpiar os cementerios, temos que limpiar todo. Cando hai os cementerios, pois colle cada un que limpie a súa parte de... Pero temos que ir, nós, a limpiar, entende? Para a miña parte nada máis. máis. Bueno, pois se non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. O día 7 a festa neste veciño, todos invitados de todo. E en Villaza tamén. Te vou invitaste. Tamén. Xa pasar. Moi mal, É normal. Non pode ser nada. É normal. É menos normal que non tuve problema ca luz, que bueno, ainda hubo algo, pero bueno, dentro do que cabe ainda pasamos... Sábado anterior, pero 24. Sí. Pero 4, no, pero 24 ao final solucionouse porque non había rapiar. En serio? Vou saltar. É que eu pensei que iban facer... Sí, estaba ben fora. Estaba fora. Os automáticos, e que despois que iba a facer o paquete de sinais, pero me dixeron que non, que fixera o todo. Sei que como mínimo ten que llegar no concello non sei que va a facer preparación toda a documentación.